Bueno, seguimos recibindo a rapaces do CPI de Boimorto, que ben. Bueno, agora están os pequenos do outro lado da pecera e están os maiores aquí conmigo. Imos presentar a tres rapaces de segundo da ESO. Chámase o primeiro Hugo Vázquez. O Hugo, moi bons días. Hola, buenos días. Eres de Boimorto? Correcto. Pero Boimorto, vila. Capital. Aí me gusta, con forza. Temos tamén con nos a Diego López. Diego, moi bons días. Hola. Tamén eres de... No. De onde eres? De Villasantar. De Vilasantar, bueno, aí o carón tamén. Sí. Están te escoitando por aló, por terras de Vilasantar. Ai, non sei, supoño. Deixache recado na casa. Deixache recado? Sí. Bueno, mellor. E Alejandro Fernández, eu xa lle dicía que ten nombre de artista. Sí. Sí. Ti de onde eres, amigo? De Boimorto. De Boimorto. Dunha vila cerca dali que se chama Arceu. Arceu, é unha parroquia de Boimorto, non? Bueno, pois imos falar de cousas ben interesantes, imos falar sobre a dinámica de traballo na biblioteca de Boimorto, imos falar sobre o clube de lectura que teñen no centro, porque tamén teñen un clube de lectura, e imos falar, non podía ser de outro xeito, estamos no mes de maio, no mes das letras. De Manuel María tamén falaremos con estes rapaces. A ver, comezamos contigo, Hugo. Sí. A ver, que teño entendido que cada ano escoitaches unha temática diferente para traballar, elixides unha temática diferente, non? Pois sí, hai 2 anos escollemos a temática de lugares con encanto. O ano pasado, a temática de amar o mar. Este ano, todo xira en torno á ciencia. Ah, que ben. Que actividades realizades, pois? A ver. Pois, ás veces, durante os recreos, realizamos experimentos. Decoramos os corredores con murais que gardan relación coa temática da biblioteca. Propoñemos concursos. Por exemplo, este curso, cada certo tempo, tanto en primaria como en secundaria, dentro do concurso Sabías que, lánzanse preguntas sobre curiosidades científicas e voluntariamente, os que queiran, entregan a resposta a cambio dun pequeno agasallo. Que ben. No Samaín, sempre realizamos concurso de cabazas relacionadas co tema, e este ano houve moitas cabazas científicas. Varios Einstein, unha probeta, distintas versións do sistema solar. No Entroido, os disfraces tamén xiraron alrededor da temática da ciencia, e podemos ver desfilar robots, guerreiros do espazo, glóbulos vermellos, brancos, corpos celestes. Moitas das saídas que programamos estaban relacionadas con esta temática. Por exemplo, fomos á Fundación Barrié e ali participamos nuns talleres científicos nos que se levaban a cabo moitos experimentos. Probamos as algas, os alimentos feitos con nitróxeno, experimentos co centro de gravidade dos obxectos, vimos coches que tamén funcionaban con hidróxeno. A biblioteca tamén organiza visitas como a de Takeshi, que é un profesor da Universidade de Xapón que fala o galego estupendamente e aproveitando unha das súas viaxes visitou o noso centro para falarnos dos temores de terra do seu país e do accidente nuclear da central de Fukushima. Carai, un xaponés falando galego, É que ben o falaba, non? Sí, que bastante ben. Chamouvos moito a atención. Bueno, eu quero che preguntar máis cousas, A ver, dos libros que tedes na biblioteca aló en Boimorto, do teu cole, digo, hai algún que leras que che gustara especialmente para recomendar aquí dende Radio Arzúa? Sí, gustoume moito a lección de August, que era un libro que nos deron no club de lectura o curso pasado. Sí? Elíchelo? Enteiro. Estuvo ben? Moi ben. Canto tempo che levou lelo? O brao. Moi ben, home. Pois tiveche un bravo entretenido ese, Gracias, amigo. Diego López, a ver, contame ti. Este é de terceiro da ESO, Diego? Sí. Bueno, imos falar do clube de lectura contigo. Sí. Que che parece? Teño entendido que no vosso centro tedes, un club de lectura dende hai tempo, non? Facedes vos chamar os Trotamundos. Sí. Poderías explicarlle aos nosos ointes isto dos Trotamundos, en que consiste este club de lectura? Sí, bueno, no noso caso, somos un grupo de alumnos que lles gusta a lectura e que xunto con 2 profesoras voluntarias nos reunimos cada semana ou cada 15 días, dependendo dos exámenes, para comentar un pouco os libros que vamos lendo e escollemos un para avaliación. Ah, que ben. E que tipo de cousas facedes, actividades facedes no clube? Pois como dixo Hugo, tamén facemos murais, tamén veñen algunha vez escritores. O ano pasado veu Carlos Negro a falarnos un pouco dos libros e dar un recital de poesía. Tamén este ano esperamos a visita a Belena Gallego, que nos vai falar da súa nova triloxía, Dragal. E ao final de cada curso sempre facemos un roteiro literario
e imos visitar algún lugar de interese. Por exemplo, este ano imos ir á vila de Allariz. Ai, Allariz. Sí. Que bonita vila. Fuches algunha vez aló? No. Vas ter ocasión de ver unha vila ben bonita, eh? Sí, este mes. Bueno, ledes moito logo no clube, non? Sí. Cal foi o último libro, me dices? A flor de piel. A flor de piel. Que ben. A ver, podes falar ou recomendar, podesnos recomendar algo, a ver, de algún libro, xa que estás no clube ti? Sí, por exemplo, bueno, igual que a Hugo, gustoume La elección de Ogus, pero tamén limos O corazón de Xúpiter, que é un libro de Alicia Costas que recibiu un premio no ano 2012, que tamén é moi interesante. Ou La hija de la noche, bueno, para os que lle guste máis a fantasía, tamén está moi ben. Gustanche, cales son os libros que máis te gustan a ti? Cal é a túa prioridade literaria? A mí, que verdad, gustame de toda a temática. Sí? Bueno, ves hecho un rapaz espabiladiño, Moitas gracias, por estar aquí, Diego López. A ti. E a seguir lendo. Bueno, imos falar das letras galegas. Manuel María, hoxe falábamos del xa nos informativos aquí en Radio Arzúa, de algunhas actividades que se van a levar a cabo con motivo deste ano relacionadas con el. Alejandro, moi bons días de novo. Hola. A ver, Alejandro, contame ti, Como todos sabedes, este ano, 2016, o outro homenaxeado ao Día das Letras Galegas é Manuel María. Ben. Este escritor naceu en Outeiro de Rei o 6 de outubro de 1929 e morreu na Coruña o 8 de setembro de 2004. Destacou polo seu compromiso social e pola súa loita por dignificar a cultura que residía no pobo. Foi o autor máis xoven a escribir un libro en galego na época franquista. Tiña tan só 19 anos cando escribeu Un muñeiro de brétimas. Era unha persoa polifacética que, ademais de exercer a súa profesión como procurador, colaboraba en programas de radio e xornais. Tamén criou coa súa dona Saleta a librería Xistral en Monforte e, posteriormente, unha editorial que levaba este mesmo nome. A súa obra tivo diferentes rexistros e dirixiuse a diferentes idades. No noso colexio, queríamos facerlle unha pequena homenaxe lendo un dos poemas dunha das súas obras máis coñecidas, Terra Chá. Terra Chá. Ben interesante este persoeiro, verdade? A ver, Diego, ti cantos anos tes? 15. 15. Sabes que che quedan 4 aniños para publicar o teu primeiro libro. Bueno. Fixo Manuel María, que aos seus 19 anos xa tiña o seu libriño publicado. Quen sabe? Quen sabe? Pois aplícate, quero anuncialo aquí en Radio Arzúa. Teremos primicia aquí, vale? Bueno, facemos un pequeniño oquiño porque as profesoras tamén van falar, as do CPI de Boimorto, as que coordinan estas actividades. Gracias, amigos, por estar aquí. Chao. Bueno, pois aquí estiveron os rapaces do CPI de Boimorto. Logo teremos tempo de despedilos a todos que nos están mirando con moitísimo interese, están fixándose en todo o que facemos. Están con Xosé Ramón algúns ao outro lado da pecera, están outros conmigo aquí no estudo, e tamén están as profesoras Teresa Cotón e Concha Couso. Teresa, moi bons días. Hola, bons días. Concha Couso, moi bons días. Hola, que tal? Bueno, fantástica esta expedición hoxe aquí a Radio Arzúa. Bueno, que tipo de actividades soedes facer cos rapaces ao longo do ano? Bueno, a ver, eles describiron xa bastante ben todo o que facemos. Nos centralizamos todo o que é a actividade do centro na biblioteca, e a que marca un pouco a liña de traballo ao longo de todas as actividades ou festividades que se programan ao longo do curso. E como ben dicían eles, este ano pois tiñamos especial interese en levar o tema á ciencia, porque parece que ás veces biblioteca e ciencia non casan tanto, e pensamos que tamén se poden ler libros científicos. Invitamos este ano a Xurxo Mariño, que é un divulgador científico moi importante en Galicia, e a verdade creo que a experiencia xa se está gustando bastante, verdade, Concha? De feito, en primaria intentamos leválos a 2 días a semana á biblioteca a facer algún experimento. Démoslles incluso a eles a posibilidade de facelos eles mesmos, experimentos moi sinxelos, que non entrañen ningún tipo de perigo. A verdade é que participan, teñen moita ilusión polo tema da ciencia, que é o que pretendemos que se ilusionen. Bueno, e eles son participativos, gústalles participar deste tipo de actividades. Sí, a verdade é que moi ben, en xeral sí que lles gusta. E as familias tamén colaboran, cando foi o tema das cabazas, trouxeron un montón de cabazas,
vamos, que realmente estamos moi contentos. sorprenden, sí. Creo que nos gustaría incluso que fora máis labor dos propios nenos, pero ben. Sí. Bueno, estaban inquedos por esta visita a Radio Arzúa. Que estaba desilusionados, ou non? Sí, eu creo que sí, No, lóxicamente, co medo do directo. Claro, pero fixeron moi ben, eu creo. Moito nivel, moito nivel. Eu xa vexo que no CPI de Boimorto hai moito nivel. E o que quería transmitirlle eu a estes rapaces, a todos eles, é que Boimorto é tamén de Arzúa, que forma parte da comarca de Arzúa. Polo tanto, todos somos arzuáns. E que é un placer tervos a todos aquí, aos rapaces e as rapazas de Boimorto, por suposto que sí, que fan cousas interesantísimas e que nos gusta divulgar a través da radio, porque temos tamén que ter esa concepción, conciencia de comarca para... Xa sabedes que todos xuntos facemos máis forza. Bueno, pois os de Boimorto que saiban tamén que son arzuáns, non? Claro que sí. Por suposto. Eu quería darlles gracias tamén a todo o claustro de profesores, porque estamos aquí con Chema e Seu, pero bueno, un traballo de todo o centro. Dicían, por exemplo, antes, no caso do Club de Lectura somos 4 profesoras, o que pasa é que repartímonos entre os 2 ciclos, pero bueno, que moitas gracias tamén ao resto dos profesores. Claro. Queríamos, por encargo directo dos que quedaron ali, que lles enviáramos un saúdo a todos os ointes da Radio Arzúa. O sea, que nos están escoitando no CPI. Algúns estarán escoitando. Que ben, pois un saúdo para eles e para todo Boimorto, Bueno, e agora o noso amigo, que xa estivo aí falándonos, vai recitar unha poesía de Manuel María para rematar xa co programa. A ver. O poema chamase O Carro. O Carro. Sí. Pois veña, imos co carro, veña. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta. Canta o seu eixo tan ben que a señoridade me espanta. Non hai canto tan fermoso, fino como un asubío, anque é, ás vegadas, saudoso. Faise, no ar, rechouchío. O meu carro é cernada dura, sábese, carballo e freixo. Que fermosa a súa feitura, que lixeireza a do eixo. As cousas vanse aledando por onde o meu carro pasa. Carrétame, erva praugando, tráeme a colleta para a casa. Sabías que hai unha canción con esta letra? Bueno, sí. Hai unha che delas, pero unha das mellores fixérona os de Fuxan os Ventos, Pois con ela íbamos despedirvos. Graciñas, Boimorto, por estar hoxe aquí con nós. Gracias. Chao. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta. Canto seu eixo tamén, que a señardade me espanta.